Queríamos transmitirvos cal é a situación actual do sector e, bueno, pola situación que vén pasando durante fundamentalmente a última semana, acabamos de recibir as ofertas para a renovación dos contratos, donde en torno ao 90% dos productores van a renovar a partir do 1 de abril, co cal chegaron con eses 2 meses legais de antelación que teñen que chegar esas ofertas a 12 meses por parte das industrias, non? Primeiro vos comentarei un pouco como está a situación con datos do sector para contextualizar un pouco esas ofertas, non? Despois comentaremos as ofertas por parte das industrias. Bueno, a nivel de productores seguimos a tendencia dos últimos anos de peche de explotacións. Xa somos menos de 9.000 explotacións en España e menos de 5.000 en Galicia. No último ano, de decembro a decembro, desapareceron en España 555 explotacións e 314 explotacións en Galicia, co cal segue esa tendencia preocupante de peche constante de explotacións. Xa digo, en Galicia menos de 5.000 e segue desaparecendo ano tras ano prácticamente o mesmo número de explotacións. A nivel de produción, bueno, xa comentábamos a mediados deste ano que estaba habendo un cambio de tendencia donde as explotacións que quedan non eran capaces de compensar a caída de produción das que van pechando. Esta tendencia pois se ve ahora co peche do ano, xa publicados onte os datos de decembro, pois con esa caída de produción a nivel de España do 0,52%. Ben é certo que Galicia seguimos sendo o motor de produción a nivel de España, con un incremento do 0,54%, un pequeno incremento, pero que deixa claro que en Galicia segue habendo futuro para o sector lácteo, seguimos apostando polo futuro do sector lácteo e os nosos productores pois seguen sendo ese motor para que non haxa unha caída, frenando unha caída maior de produción a nivel de toda España, non? A pesares de que as industrias son teimudas e pola mañá nos dicen que están preocupados por esta caída de explotacións, pola falta de relevo xeneracional, pola necesidade que hai de darlle estabilidade a estas explotacións, co cal coincidimos plenamente polo día, pero pola noite pois se converten outra vez en depredadores sen escrúpulos e solo pensan no seu beneficio a corto plazo, como veremos cas ofertas que nos acaban de chegar estos días, non? A nivel de precio tamén seguimos a tendencia dos últimos anos de ese diferencial de Galicia por debaixo de España. Se ben é certo que nos datos publicados do Ministerio se fala de céntimo e medio menos no cómputo de todo o ano, do ano 2025, a realidade é que se quitamos desa media Galicia, facemos a media real, son 2,7 céntimos de media que cobramos os produtores galegos de menos durante o 2025, o que supón 83 millóns de euros que se embolsan as industrias por leite de maior calidade. Non olvidemos que Galicia por encima temos un leite con maior contido en materia grasa e materia proteína co resto que o resto de comunidades, co cal o que debería ser un leite con maior precio, pois é un leite que nos pagan menos e co cal eses 83 millóns de euros non veñen para os produtores galegos, senón que se embolsan as industrias e vemos aí os resultados históricos de incrementos de resultados económicos das industrias que están aparecendo ano tras ano, non? Bueno, a situación cambiou, eso non o vamos a ocultar, cambiou respecto dende setembro, outubro do ano pasado, a nivel de sector hubo un cambio de tendencia fundamentalmente no que se refere ao precio da manteiga. Houbo unha caída dese precio da manteiga que levaba prácticamente 2 anos en máximos históricos. Isto queremos resaltar moito porque dende novembro de 2023 a manteiga se disparou, co cal. Bueno, pois a industria recibía un contravalor moi importante por esa grasa, por esa manteiga que se sacaba ao noso leite, como digo, Galicia por encima, con maior proporción de materia grasa, pois máis contravalor se obtiña dese leite. Sin embargo, dende novembro do 23 houbo que esperar ata mediados de 2025 para que a industria trasladara un pequeno incremento no precio do leite, a pesar de que lle trasladábamos esa necesidade dese incremento de precio, tal como xa se producira no resto de países do noso entorno. En todos os países da Unión Europea xa houbera incrementos moi importantes do precio do leite. Por tanto, aquí hubo que esperar ano e medio para que houbera pequenos incrementos e ademais localizados en explotacións de maior tamaño, mentre que as explotacións de pequeno tamaño apenas recibiron repercusión. Sin embargo, ahora, cando hai esa caída do precio da manteiga, pois queren a transmitir xa de forma inmediata, non? Naquel momento decían que Galicia e España, ao ser un país que non depende dos produtos industriais, como así é, somos un país deficitario que necesitamos importar leite, co cal non ten nada que ver a nosa situación coa de outros países. Póñese exemplo próximo que é Francia, que lle sobra do seu mercado interno tanto leite como producimos en España, e polo tanto ten que buscar en outros mercados como produtos industriais saída a eses productos, ou Holanda, que depende moito dos produtos industriais. Aquí non é o caso, pero agora, cando hai caída deses produtos industriales, quérennos transmitir esa tendencia do mercado e de forma inmediata e moi acuciante, dicindo que como caeu os produtos industriales hai que baixar o precio de forma inmediata, non? Que empezou a caer en setembro, outubro do ano pasado o precio da manteiga, xa nos mercados internacionais de Global Dairy Travel, xa hai na última subasta de finais do mes de xaneiro xa houbo incrementos, en concreto na manteiga, do 2,1%, co cal xa parece que esa tendencia pois xa se empeza a revertir e polo tanto xa nos próximos esperemos que nas próximas subastas, hoxe, por exemplo, nos datos de hoxe ou na próxima semana, que xa haxa tamén repercusión, cambio de tendencia nos precios dentro da propia Unión Europea, non? Bueno, pois, estamos ahora con esta situación donde os precios no resto de países da Unión Europea, xa digo, dependentes, ese sí, do mercado de produtos industriais, caeu e polo tanto dende o mes de outubro, novembro, dende o mes de novembro estamos por embaixo, está a Unión Europea por debaixo da media de España, non? En concreto está a 52 céntimos o precio de media en España fronte aos 48 de media da Unión Europea. Isto, bueno, parece que pon moi nerviosas as industrias, bueno, sin embargo, a realidade é que non deberían estar nerviosos, nin o están, pero están usando para intentar forzar a baixa o precio do leite das nosas explotacións, o que se contradicen eles mismos co que bueno, pois, co análisis do sector, ca necesidade desa estabilidade tan importante, coa búsqueda de indicadores para referenciar de forma clara esa evolución do precio do leite e con intentar tamén de forma clara que contratos a longo plazo, o que están buscando sin duda é firmar contratos a corto plazo e en función dos seus intereses. Como digo, ao longo da pasada semana chegaron as ofertas das principais industrias con baixadas que van dende os 3 ata os 9 céntimos, non? Baixadas de prácticamente todas as industrias. Insisto en que son ofertas, pero bueno, pois, non cabe duda que deixa de ter sentido cando o que se plantexa unha oferta con estas baixadas tan importantes por parte de prácticamente todas as industrias que teñen que renovar os contratos a 1 de abril. Bueno, pois, digamos que noutras ocasións poderíamos decir que algunha industria ten unha tendencia diferente, ahora mismo non. Co cal tamén habría que analizar se realmente existe algún tipo de comportamento, bueno, repetir o tipo de comportamento que xa fixeron noutras ocasións, como foi no tema do cártel lácteo, porque cando non hai razóns para facer esta baixada e todas fan no mesmo sentido, pois está claro que o que buscan é o mesmo, é dicir, eliminar os contratos a longo prazo e presionar o precio do leite de forma artificial para baixo, non? O contexto acaba de poñer enriba da mesa Óscar, o responsable do sector lácteo de Unións Agrarias. Vimos dunha etapa donde creíamos que avanzáramos considerablemente en moitos ámbitos, nos precios, na reducción do diferencial que existe no precio de Galicia con respecto ao resto de España, nos precios evolucionados con respecto a Europa, e a industria nos trasladou históricamente un mensaje que non era o mismo que sucedía no mercado europeo e que non incidía no mercado español. Cando lle decíamos: "Oiga, que está subindo o precio do leite de forma acelerada en Europa", se trasladaba moito tempo en pasar o que ese precio se incrementara en España. Sin embargo, ahora está habendo uns pequenos movimientos e automáticamente a industria quere trasladar eso. Bueno, tengo que deciros que para nós foi unha auténtica sorpresa. Sabíamos, lóxicamente, porque estuveron preparando o camiño de que había ou iba a haber ofertas á baixa, pero para nós isto foi impactante, é dicir, temos un cabreo monumental, non hai razón que xustifique estas baixadas que están poñendo ou trasladando inicialmente as explotacións á industria, baixadas que, como decía Óscar, van os 3, 4 céntimos, os 9 e incluso unha industria hasta os 11 se atreve a trasladar esa baixada. É brutal, é dicir, brutal, inasumible, e non cabe duda que ten un impacto, e sobre todo por donde e o que estábamos facendo. É dicir, hasta ahora e hai ben poucos meses a industria trasladou nos distintos foros a propia FENIL, pero dentro do INLAC, que tíamos que ir da man, sector produtor, pola madurez do sector produtor, por a inversións que levan feito, bueno, porque tiñamos que buscar a fórmula de entendernos, pero sobre todo para frenar a desaparición de explotacións neste país, que lle preocupaba á industria. Nós o levamos denunciando durante moito tempo, e a industria parecía que estaba sensible ante esta situación, que nos trasladaba a idea de que tíamos que facer un frente común, ir da man ás administracións. Estamos falando en INLAC de preparar un plan estratégico conxunto, produtores, industria, cooperativas, e que estaba empezando a avanzar. Pero todo isto o que indica é que é unha pantomima todo o que se está facendo. Nos están tomando o pelo directamente e, polo tanto, creemos que hasta aquí chegamos e que ten que haber un cambio real de rumbo. Non poden decir as industrias que están preocupadas pola desaparición de explotacións si é certo que hai outros factores, non só o precio, que incide en que desaparezcan explotacións, pero desde logo se non hai rentabilidade en unha empresa, é o primeiro factor para que desaparezcan productores e, polo tanto, en esa misma liña temos que frenar esta sangría e este non é o camiño, a baixada de precios. Non pode marcar o 30% de leite que necesitamos importar, porque non cubrimos o consumo interno, producimos o 70% do leite que se consume neste país. Por lo tanto, necesitamos importar o 30%. E que o importen o precio que queiran. O que non podemos seguir sendo é o vertedeiro da Unión Europea e do resto do mundo para distorsionar os precios de mercado. Que tengan claro a industria que na medida en que sigan desaparecendo explotacións, eles van a ser os seguintes. Non van a comprar cisternas baratas en Francia nin en Alemania. Francia e Alemania vai a traer á distribución os produtos elaborados e se van a saltar a industria. Por lo tanto, que empecen a ser consecuentes e conscientes de que esta é unha realidad a corto plazo e non vai a impactar só socialmente, en canto a explotacións que podan desaparecer, ou vai a impactar medioambientalmente o estamos vendo, o que sucede en Ourense non é casualidade, a desaparición de explotacións é abandono, caída de superficie agraria útil, incendios, fauna salvaxe en incremento, e iso é un coste inasumible por parte da sociedade. Pero é que si se produce unha baixada de precios, xa non imos aos 9 nin aos 11 céntimos, se nos vamos a unha media de 4 céntimos de baixada no noso país, vai a significar que Galicia deixe de ingresar nos seus produtores 125 millóns de euros ao ano, o que é o mismo, 10.250.000 euros o mes. Os produtores deste país non se van a poder permitir o luxo, entre outras cuestións porque cando falamos de media e de baixada nas medias, sempre falamos de agravios comparativos. Por qué? Porque para que uns estén cobrando 60 céntimos, outros van a estar en 40. E unha baixada de 4 céntimos abaixo en 40, automáticamente está por debaixo do umbral de rentabilidade dunha explotación e o que vai a implicar é o peche directo desa explotación. Por lo tanto, en unha situación, en un contexto como que temos de incertidumbre, de preocupación, dicir, co tema sanitario, de sanidade animal, que estamos afectados pola dermatosis, que temos o problema de HE, con todos os problemas que se levan asumido. Que isto o fagan aqueles que din defender o sector e que apuestan polo sector, a nós nos parece unha auténtica barbaridade. E por eso vamos a impulsar unha serie de iniciativas, unha ofensiva por parte da organización. Primeiro, xa empezamos, o luns a falar a través de reunións con os produtores, vendo en cada industria o impacto que vai a ter e o que vai a facer. Segundo, estamos solicitando xa entrevistas con as distintas industrias. Vamos a ver cal é a realidad e o alcance do que si esa oferta inicial se consolida e en que medida, e imos señalar as industrias. Aquelas que vayan por encima do que consideramos que debe ser unha oferta real, pois lóxicamente vamos a marcar e vamos a trasladar públicamente que é o que están facendo e o grado e o nivel de compromiso que teñen cos produtores deste país. Lóxicamente necesitamos a connivencia das dúas administracións, nos imos a reunir con elas e que activen os mecanismos que teñen para dar solución e sobre todo para evitar este tipo de prácticas por parte das industrias. A AICA é un bo instrumento, tanto en Madrid como en Galicia, e hai que activala e poñela en marcha para evitar que a oferta se convirta en un fraude de lei, que en definitiva é o que está sucedendo. É un fraude de lei porque están lanzando ofertas con unhas baixadas que saben ou que creemos que son imposibles de consolidar e, polo tanto, o que está servindo a oferta que se traslada e que é obligatorio que as industrias teñen que cumprir por imperativo legal e que teñen que trasladar 2 meses antes, se convirte o que fai é cambiar o sentido que tiñan antes a reunión das industrias, verdad? Que se sentaban e decidían cales iban a ser os precios, pois con a fórmula que están utilizando de lanzar as ofertas, isto les está servindo de guía para ver que é o que fan os veciños, ni máis ni menos. E o que é máis grave, utilizan unha baixada potente para decirle aos gandeiros que son os únicos que poden tomar a decisión de que os contratos teñan unha duración inferior a un ano, de decirlles que renuncien a ese dereito que teñen e que se fagan ofertas para que os contratos sexan a 3 meses. Por lo tanto, hai que modificar ou impulsar unha modificación legislativa para que as ofertas teñan visos de realidade e non sirvan para eso, sobre todo para que o podamos facer ou planificar en tempos máis cortos un ano, porque senón isto distorsiona realmente todo o que se leva traballado nestes últimos anos. Este cabreo monumental que temos. É dicir, temos presencia con varios compañeiros, eu incluído dentro do ILAC, e o que vamos a trasladar é que nos parece, cando menos, o casi unha tomadura de pelo que estemos falando de planes estratégicos, de ver como vamos xuntos á administración a pedir que se tomen iniciativas, que se tomen medidas para evitar o abandono de explotacións, para conseguir a rentabilidade de explotacións e para facer atractivo o rural, e que, por outra banda, o tiro de gracia o peguen as propias industrias que en teoría nos dan a man para ir xuntos á administración. E o que quero decirvos tamén, que nos está preocupando a situación, porque en este contexto aquelo que conseguíramos e fundamentalmente esta organización, que foi evitar que se utilizara o leite como produto de reclamo na distribución, estamos vendo como algunha distribución está volvendo ás prácticas que creíamos desterradas e, polo tanto, que a industria non pense que lle vai a salir gratis esta baixada do precio aos produtores, porque a distribución a vai aplicar directamente á súa conta de resultados tamén. Polo tanto, vamos a entrar en unha dinámica de difícil solución como non se racionalicen e xustifiquen o porqué de determinadas decisións e determinadas ofertas que se están facendo por parte de algunhas industrias. Por lo tanto, nos queda mes e medio prácticamente para traballar e buscar unha solución. E evitar que esta sangría de pérdida de explotacións, pero sobre todo de rentabilidade e de cartos, porque 125 millóns de euros é unha cuantía considerable contando de pérdidas, contando que solo se baixen 4 céntimos. E, por tanto, o que nos queda é a iniciativa, primeiro o diálogo, o fixemos sempre desde a organización, pero en caso de que trate algunha industria de consolidar estas baixadas que non se xustifican, pois lóxicamente empezaremos a presionar a esas industrias en concreto, porque o vamos a falar en primeiro lugar con cada unha delas.